Que tal? Moi boa noite, un sábado venres 27 xa deste mes de febreiro, por tanto, o último programa da semana e o último do mes canto aos informativos da televisión local. Evidentemente, volveremos logo da fin de semana o luns, pero xe toca falar de actualidade e toca falar, por exemplo, da reunión que manteño o alcalde de As Pontes, Valentín González, co director provincial de Correos, para pedir melloras no servizo, na dotación, no persoal, para a oficina que temos na nosa vila. O alcalde das Pontes e o director provincial de Correos na provincia da Coruña reuníronse o pasado mércores coa fin de abordar a situación do servizo postal no municipio e analizar medidas de mellora inmediatas. Valentín González Formoso e Francisco Javier Varela abordaron a necesidade de reforzar o cadro de persoal da oficina de Correos das Pontes e así garantir un servizo postal estable, áxil e eficiente que responda ás necesidades da veciñanza. Segundo apuntou o primeiro edil, é preciso incrementar o número de efectivos no municipio para asegurar os tempos de reparto e evitar demoras que afectan directamente a cidadanía, especialmente no que atinxe a regularidade e puntualidade na distribución da correspondencia. Durante o encontro tamén se abordaron cuestións relativas á cobertura de baixas e vacantes e á conveniencia de establecer mecanismos de coordinación permanente entre o Concello e Correos para facer un seguimento da situación. Pola súa banda, Francisco Javier Varela comprometeuse a estudar a situación e a avaliar posibles actuacións que permitan mellorar o funcionamento do servizo nas Pontes. E seguimos co Concello das Pontes porque se va a valer dunhas subvencións da Deputación, son as axudas do PEL decano para contratacións, para emprego directo. O Concello das Pontes contará cunha chega de 49.000 euros procedentes da Deputación da Coruña e que terán como destino a contratación de persoal para executar pequenas obras e asumir diferentes servizos municipais. Deste xeito, o Goberno provincial busca non só mellorar a calidade dos servizos prestados polas administracións municipais, senón tamén fomentar a xeración de emprego. Estes fondos, que chegan da man dunha nova convocatoria do Programa de Emprego Local PEL Concellos, impulsado polo Goberno provincial, permitirá asumir o custo dos salarios e seguridade social das persoas contratadas e, ademais das Pontes, outros 89 concellos da provincia contarán con este tipo de axudas para fomentar novas contratacións, especialmente entre colectivos vulnerables como mulleres, maiores de 45 anos ou menores de 30, persoas en risco de exclusión social ou vítimas de violencia de xénero. Da man desta nova convocatoria, o Goberno que dirixe Valentín González Formoso investirá 3.439.991 euros nesta edición, con partidas que van dos 22.000 aos 75.000 euros, segundo a cifra de demandantes de emprego registrada en cada municipio solicitante. De feito, grandes concellos como a Coruña, Santiago ou Ferrol accederon a esas axudas máximas, mentres que Cerdido, Monfero ou Boimorto serán os que menos fondos reciban, con partidas de 22.000 euros cada un. Volve a Axencia de Doazón de Sangue ata As Pontes, volve coa unidade móvil, por tanto, a posibilidade de colaborarmos coados. Parece que, ademais, agora mesmo as reservas andan relativamente baixas, así que quen poda, xa sabe, a doar o seu sangue a vindeira semana, xa o luns. O luns que ven teremos nova oportunidade de demostrar os solidarios que somos os veciños e veciñas das Pontes, porque temos nova visita da unidade móvil do Centro de Transfusión de Galicia. E que dende A2 están a traballar arreo por mor do descenso nas reservas dos distintos grupos sanguíneos, en especial dos grupos cero negativo e A negativo. A coincidencia de datas festivas na meirande parte dos concellos galegos por mor do entroido e as inclemencias meteorolóxicas que atravesamos estas últimas semanas diminuíron notablemente a participación da cidadanía, o que repercutiu no estado das reservas de sangue. Así o luns, entre as 10 e as 2 da tarde e de 4 a 9 da noite, veciños e veciñas poderemos aportar o noso gran área con só achegarnos ata a Praza da Capela do Carme e deste xeito botar unha man, xa que tal e como recordan dende A2, diariamente son precisas máis de 400 doazóns para abastecer cos componentes sanguíneos que necesitan os hospitais galegos e así desenvolver axeitadamente o seu labor asistencial. Cada día estes hospitais atenden unha media de 2.800 urxencias, realizan 800 intervencións cirúrxicas e un trasplante de órganos. Ademais, realizan 1.600 atencións nos hospitais de día. Unha elevada porcentaxe desta intensa actividade asistencial precisa do sostemento de componente sanguíneo, que só é posible obter da doazón de sangue. Tal e como xa lles apuntábamos noutras ocasións, para doar abonda con ser maior de idade, pesar máis de 50 kilos e non padecer nin ter padecido ningunha enfermidade transmisible polo sangue. Facémonos tamén eco dun comunicado da Plataforma de Defensa do Patrimonio que colle a luva dese reto que eles consideran chantaxe por parte de José Bogas, que falaba de que se mantiña a chemenea se podía perder un centro de datos. Non o entenden como tal e así o xustifican.
A Plataforma en Defensa do Patrimonio Industrial das Pontes vende saír o paso das declaracións do presidente do Consello de Administración de Endesa, José Bogas, sobre a idoneidade das Pontes como emprazamento dun posible centro de datos ou un proxecto electrointensivo nos terreos que ocupaba a central térmica. Subliñan nun comunicado que esta afirmación non supón ningún compromiso concreto de inversión nin a existencia dun proxecto definido, polo que non a consideran como argumento condicionante para a toma de decisión sobre o futuro da cheminea como ben de interese cultural. Precisamente Bogas apuntaba que esta declaración impediría o desenvolvemento desta e de calquera outra actividade industrial futura. Unha afirmación que a propia plataforma tilda de chantaxe inaceptable que carece de base técnica rigorosa e contrastada. Lembran dende a plataforma que a cheminea e o seu radio de protección ocuparían únicamente o 1,87% da superficie total da parcela da central térmica, unha porcentaxe mínima e que non imposibilita o desenvolvemento de novas actividades industriais. Ademais, apuntan que en el conta con outras parcelas industriais colindantes de superficie aínda maior que permitirían a implantación de proxectos sen ningún tipo de interferencia coa protección patrimonial. Dende a plataforma tamén reivindican que a conservación da cheminea é perfectamente compatible coa implantación de novas iniciativas industriais e poñen como exemplo que a propia matriz de Endesa, Enel, conserva en Italia unha cheminea de 250 metros de altura, ao tempo que promoven neste emprazamento proxectos de reurbanización que combinan usos económicos, culturais e residenciais, apostando pola innovación, a economía circular e a colaboración coas comunidades locais. Por outra banda, recalcan dende a asociación que as Pontes contribuíu de xeito decisivo durante décadas ao crecemento e aos beneficios de Endesa, mediante a explotación dos seus recursos e do traballo da súa xente, polo que consideran que a empresa debe amosar o maior respeto polo patrimonio industrial deste pobo e centrar os seus esforzos en favorecer a implantación de proxectos industriais reais e concretos que xeren emprego estable, no canto de realizar anuncios xenéricos que a día de hoxe non se traducen en compromisos efectivos. Finalmente, na plataforma abren a porta ao diálogo con todas as institucións e entidades implicadas, sempre dendo respeto, o rigor técnico e a defensa do interese xeral da veciñanza das Pontes. Repasamos agora tamén o que deu de si unha nova xornada onte, xoves do Xoves na Biblio. A música tomou onte a tarde o escenario do Auditorio Municipal Alobi grazas á última proposta do mes de febreiro do Xoves na Biblio, e que grandes e pequenos puideron desfrutar e moito da banda no rock. O proxecto, liderado pola actriz Cristina Collazo, uniu a historia de Pincho e Púa con varias das mellores cancións de rock do mundo, que neste caso interpretaron en directo os alumnos e corpo docente do Conservatorio de Música das Pontes. Temas como Smoke on the Water ou o rock do cárcere de Elvis Presley se mesturaron con pezas como a Oda ao futbolín dos diplomáticos de Monte Alto ou Miña terra galega de Sinistro Total, nunha aventura na que tamén se contou con Josiño Porto como a coprotagonista. A marxe da excepcional banda sonora que acompaña as aventuras de Pincho e Púa, o obxectivo da función era amosar os máis novos o importante que é pertencer a un colectivo e compartir aquilo que nos apaixoa, ademais de como coa axuda dos amigos somos quen de superar os problemas. A
banda no rock foi un espectáculo do máis participativo e dinámico no que tanto os máis pequenos como as súas mamás e papás desfrutaron de sons que ían dende o swing ou rock máis puro, nos que tamén o público formou parte por un día desta banda e se sentiu como unha auténtica estrela do rock. Esta fin de semana temos outra estrea artística en As Pontes, esta vez a través da danza fundamentalmente, pero tamén da música en directo, porque o espectáculo Monte que che fomos anunciando estes últimos días. As Pontes e o Auditorio Municipal Alobi estánse a converter nuns escenarios referentes para a posta de longo de proxectos culturais de todo tipo. E que pola nosa vila pasaron xa compañías e espectáculos de renome que apostaron polo Alobi como escenario de referencia para a súa posta de longo. Casos como Elefante Elegante ou Nova Galega de Danza son exemplos de que As Pontes está á altura de grandes producións artísticas. A este listado súmase mañá Laboratorio Escénico, damándose o espectáculo de danza Monte, unha aposta da coreógrafa cubana Maura Morales que dirixirá 3 bailarinas e 5 músicos e músicas nunha proposta do máis intensa, emocional e estéticamente. Ana Beatriz Pérez, Estefanía Gómez e Alba Fernández son as 3 bailarinas que darán vida a unha historia de mulleres valentes, migrantes que deixaron atrás o seu país na busca dun futuro mellor e que foron quen de integrarse nesa nova sociedade máis aló das súas fronteiras naturais. Diana Tarín, Amaury Quintero, Alfredo Álvarez, Pablo Hernández e Octavio Vargas serán os encargados de poñer música en directo a este espectáculo, en o que tamén hai ponteses, neste caso pontesas, Carolina Dígale e Isa O'Connor, responsables do vestiario e da escenografía do espectáculo. Monte chega mañá ao Alobi ás 8 da tarde e as entradas xa están á venda na web aspontes.sacatoentrada.es e na billeteira do Alobi, unha hora de antes do inicio do espectáculo. Repasamos agora o que temos no cine esta fin de semana, como sempre, dúas ofertas do máis interesantes. A máse da interesante proposta artística que o Laboratorio Escénico presentará mañá nas Pontes, tamén esta fin de semana o Departamento de Cultura ofrecerá 2 novas proxeccións cinematográficas do máis atractivas para pequenos e adultos. A primeira delas é unha reinterpretación de todo un clásico, Cumbres Borrascosas, que tan só 2 semanas despois de estrearse nas grandes salas de todo o país, aterra na Casa do Peso da banda directora Emerald Fennell. Jacob Elordi e Margot Robbie son os protagonistas desta nova versión do éxito de Emily Bronte, en o que se plasma ese amor tóxico entre unha rapaza de familia diñeirada e un neno orfo que precisamente traballa para esa familia de postín. Heathcliff, no eres suficiente. Para ella no. El señor Linton me ha pedido que me case con él. Heathcliff se ha ido. Debe aceptarlo. Cathy. Heathcliff. ¿Por qué me dejaste? ¿Por qué traicionaste a tu corazón? ¿Dónde está el problema? Aquí. Sea lo que sea de lo que estén hechas las almas, la suya y la mía son idénticas. No toleraré más a ese desalmado. No dejaré que se acerque a ella. ¿Cree que eso va a detenerme?
Bésame. Que nos condenen a los dos. Cumbres Borrascosas proxectarase mañá ás 7:30 ás 10 da noite e o domingo dende as 7:30 da tarde. E xa para o público máis novo temos o filme de animación Arco, unha produción dirixida polo francés Hugo Bienvenu que nos leva ata o 2075, cunha nena de nome Iris que terá que axudar a regresar á súa casa un pequeno astronauta caído do ceo. ¿Estás bien? ¿Cómo te llamas? Arco. ¿En qué año estamos? En 2075. ¿De dónde vienes? No puedo... Los niños no caen del cielo. Es como si no existieras. ¿No has visto nada extraño en el bosque? Acabo de ver un arco iris. ¿Pero cómo es? Nadie debe conocer el futuro. Nunca. Había un diamante en mi traje. No puedo volver a casa sin él. Vas a tener que correr muy rápido. Si te atrapan, nunca te dejarán volver a casa. Arco proxectarase mañá e domingo ás 5 da tarde e as entradas xa están á venda na web aspontes.sacatoentrada.es e tamén na billeteira da Casa do Peso 30 minutos denantes de cada pase. E pechamos, como sempre, coa información deportiva. Contamos a axenda desta fin de semana, de novo intensa. Outra oportunidade para Isaíno do Pozo este domingo para o Clube Deportivo As Pontes, que recibe o Oza, o equipo que marca a última praza de descenso. Os da Coruña sacan 8 puntos os das Pontes, pero son o equipo máis goleado da Liga e rival directo a bater para ter aínda tempo de reacción. Pola contra, nestes contan con Samu, un dos mellores xogadores desta Liga, e que é o máximo anotador da categoría con 16 goles. O partido disputarase pasado mañá ás 5:15. Pola contra, o cadro feminino xoga tamén o domingo, a tarde na casa, recibe ás 6:30 o Tordella. En canto aos xuvenís, logo do pleno da pasada semana, desta vez xogan fora o Sá, o domingo ás 10, co Ánimas en Ferrol, na mentras os B adiantaron a esta tarde o seu choque con Mugardos. Mañá tamén ás 6 xogan os cadetes na casa Comiño e os infantís xogarán na Gándara co Clube de Campo. As rapazas, neste caso tamén infantil, reciben mañá ás 4 o Val. En Alevíns, os B xogaban esta tarde ante o Pontedeume e os A farano mañá na casa ás 10:30 co Racing San Pedro. En Benxamíns xogaron os B esta tarde en Caranza e os A farano mañá como locais no Poboado ás 11:30 contra o Rápido de Neda. E xa nos máis pequenos, os prebenxamíns xogan mañá os dous. Os B na Pedreira, con Mugardos ás 12 e os A reciben o Clube de Campo a 1:20 aquí no Poboado. Na mentras, o equipo de veteráns viaxará a Culleredo para xogar o domingo mañá ás 10 co Fontamayor. Ímonos agora co Esteo, que visita o Vilalba reeditando o derbi por excelencia. Unha oportunidade de reconducir o rumbo que se torcía nas últimas xornadas con 2 derrotas consecutivas. Afortunadamente, o colchón daba para poder afrontar este traspés, pero toca ir reaccionando e non vai a ser doado diante dun rival que tamén se xoga engancharse ás plazas de playoff. Mañá o encontro será ás 5:30, en este caso será en Vilalba. Na base, o máis alentable son, sen dúbida, os derbis. En cadetes, vanse cruzar os equipos locais do Esteo e do Alagospor o domingo a 1:30 no pabellón municipal. En infantís, ás 7, os infantís dos mesmos clubes. E antes, en Alevíns, vense as caras outros equipos das Pontes, será ás 5:30. O Alevín Beto Esteo, neste caso, vai viaxar a Narón, onde xoga mañá ás 4:30 co Freixo, e o filial sénior xoga en Pontedeume contra o Xerrío mañá ás 4:30. Do Esteo o Lago, porque o sénior masculino recibe mañá o Agolada, será ás 8, e o feminino a Gaiola
ás 6 tamén mañá. E tamén mañá e na casa xoga o equipo infantil ás 4:15 co Amarille. Para o domingo quedan ás 11 neste caso na casa os cadetes contra o Ribeira, ás 12:30 o Alevín B contra o Solaina e ás 4 o Alevín feminino tamén contra o Ribeira. Como dicíamos, todos nas Pontes. Pola contra, os Benxamíns B viaxan a Ferrol, xogan mañá ante o Parrulo. E xa para o domingo, neste caso temos visita a Pontedeume do equipo dos cadetes masculinos ás 6 da tarde. Ímonos agora a falar de rugby porque Fendetestas ten 2 partidos esta fin de semana na casa. O domingo a un equipo de M14 recibe o Ourense e ás 2:30 xogan o Senior contra o Barbanza. E tamén temos hockey para esta fin de semana porque estrease a escola do Hockey Club As Pontes. Mañá ás 5 estará no Polideportivo Tobal para xogar un amigable coa escola do Narón. Os alevíns e benxamíns teñen novos compromisos de liga e as 2 escadras viaxan a Coruña. Os alevíns mídense o Liceo ás 10 da mañá e os benxamíns o Compañía de María ás 11:15. Foi todo por este venres, como dicíamos, foi todo por esta semana e por este mes, porque estamos a 27, este é un mes curto, remata de feito mañá, así que o luns volveremos para estrear marzo, para estrear semana. O luns temos unha cita nos informativos de cada noite na televisión local. Dai Cantón, boa noite e bo descanso.